moitas linguas. O último, a coreano. Ela di que as mellores historias son as que se escriben co corazón. E nós podemos engadir que ela consegue que cheguen ao noso. Moitas grazas por vir á nosa biblioteca. Graciñas, un aplauso, non? Por que gozas indo aos cemiterios? Caramba, empezamos xa falando de mortos. Por que eu paso ben indo a cemiterios? Eu creo que iso foi ser para o meu avó. Cando eu tiña así como 5 anos, colleu o costume de levarme de visita ao cemiterio todos os sábados pola mañá. A ver, a facer cousas normais de cemiterios, vale? Que se fai nos cemiterios? Visitar a xente que morreu, efectivamente, que máis? Deixar flores, limpar cristais, esas cousas, non? Claro, mentre o meu avó facía todas esas cousas, eu aburríame como unha ostra. Entón, que facía? Bueno, pois procuraba xeitos de me divertir. Por exemplo, un xogo que inventei cando tiña esa idade era procurar nomes divertidos ou que a mí me facían gracia nas tumbas, nos nichos, nas lápidas. E así descubrín que había mortos, que obviamente antes estuveran vivos, e que tiñan nomes tan guais como Macedonia, que era un dos meus favoritos, ou Casimiro Blanco Blanco, que recordo como se fose onte o día que descubrín ali unha tumba que poñía aquí, bueno, xa hace o corpo de Casimiro Blanco Blanco, así como moita gracia. Eu tiña un avó con un nome rarísimo, e gracias ao nome do meu avó gañei unhas cuantas apostas na escola. Sabedes como se chamaba? No. A ver, decide nomes raros, a ver, levantando o brazo, a ver se acertades. Non? Un nome rarísimo. Aurelio. Non é Aurelio, non. Leduiro. Melero. No, Azafrán. azafrán. Coñecedes algún azafrán? Sí. Sí. Que va? Sí, o da comida, non? Sí, Veña. claro. Máis nomes raros. No sé. A ver por aí. Constantino, ese non é raro. Había un presentador de televisión que se chamaba así. E non é raro, non é ese. Nota Montana. No, pero un nome de verdade. Claro, non inventado, é un nome que existe. Ainda que eu aposto porque non ides acertar. Jacinto. Non era Jacinto, non. Pepito. Pepito sería moi guai, pero non se chamaba. Sería primeira vez. A ver, rendides vos. Sí. A ver, damos unha pista, vale? Vale. Pero concentradevos moito. Tiña nome de extraterrestre. Esa é unha mega pista que vos acabo de dar. Extravaganzo. Extravaganzo, no. Marcial. ¿Cómo? Marcial. Marcel. Case, non era Marcial, pero Marcial. María. non era Mariano, pero era Marcelo. Marcela tampouco, estás moi preto. Marcelo existe. A ver aí atrás. Mariano. Mariano tampouco. Marciano. Moi ben. Marciano. Chamábase Marciano como os habitantes de Marte. E por iso gañei moitas apostas no cole, porque eu dicía que convivía cun extraterrestre e dicían que non. E logo, cando eu levaba aí a copia do DNI, non quedaba máis remedio que pagarme as longuetadas. E entón nada, creo que por iso tamén, porque tiña uns avós con nomes peculiares, creo que por iso a mí me facía moita gracia de buscar nomes divertidos nas lápidas. E a día de hoxe, pois, sigo disfrutando moito das visitas aos cemiterios, que son así raros. Polo mundo hai cemiterios moi singulares. Quixeche reflectar no libro a igualdade de xénero a través dos personaxes da nai e do pai. Claro que sí. Por iso o pai fai a comida, por iso o pai, bueno, pues está super implicado nos labores do fogar, que eu creo que iso debería ser o habitual, o normal. Non sempre sucede así. Por iso eu, nos libros, pois reivindico que na casa, pois todas as persoas temos que colaborar do mesmo xeito. Non sei se me expliquei. Sí, non? Vale. A que lle toca a ti? ¿Dónde ver o nombre de Extravaganza? Pois a miña cabeza. É que descubrí que teño varios personaxes con un nome que empeza por E. Non sei se vos soa un personaxe dun libro que se chama Escarlatina. Sí. Pois despois de Escarlatina escribín
outro libro que se titula Esmeraldina, a pequena defunta, que conta as aventuras de Escarlatina cando estaba viva. Escarlatina morta e Esmeraldina viva. E entón, cando escribín Extravaganza, pois só me saían nomes con E. E como, sabes o que significa a palabra extravagante? Sí. Que así como unha persoa distinta, peculiar, estrafalaria. E entón, estrafalaria non me acaía moi ben, pero de Extravaganza me soou genial. E entón, por iso ese libro. Por iso ese nome. O de Extravaganza. Pensas que é máis difícil para unha muller publicar libros que para un home? Eu sendo muller, creo que para min non é máis difícil que para un home galego publicar un libro. E teño que recoñecer que tamén, eu tiven algo de sorte, ou moitísima sorte, porque eu empecé publicando libros sendo moi nova. Eu con 19 anos xa tiña publicada a miña primeira novela e non tiven dificultades nese sentido, pero as mulleres escritoras sí temos outras dificultades nas que nos atopamos, por desgracia, no día a día polo feito de ser mulleres e non homes. Iso sí que sucede. Sabemos que o teu héroe favorito de ficción é Son Goku. Por que? Tiven un gato que se chamaba Son Goku, porque me levaba fatal, porque era un rabudo de moito cuidado. Sempre me gustou esa serie, Dragon Ball, moitísimo. Con 14 ou 15 anos, engancheime e xa non me desenganchei nunca. As miñas series favoritas eran, e creo que seguen sendo, Dragon Ball, que a coñecedes, non? Sí. Ah, vale, porque de aí cara aos raras, e que pasa, que aquí non coñecemos a Dragon Ball? Sí, a Arale tamén. Como? Sí, bueno, xa a seguinte parte. Arale. Soa vos Arale? Sí. Arale é un androide. Sí. Sí, non? Ti viches algún capítulo? Se enseña un tío, que tamén me gusta. Claro, cantos anos ten o teu tío? 35. Vale, claro, por iso, porque seguro que se criou comendo bocadillo mentres vía Arale e mentres vía os capítulos de Dragon Ball. Non sei por qué, me gusta. É como a ti que che gusta facer, unha cousa. Xogar ao fútbol. E por que che gusta? A que é dificilísimo de explicar porque o pasas ben, que é moi divertido, que ten que ver con pasarlo ben, porque che produce aí unhas sensacións especiais. Pois a mí todo iso sucedíame mentres vía Dragon Ball e a día de hoxe pois ainda un pouco tamén me pasa, vale? Por iso é pois un dos meus heróis de ficción. E a Rale é a miña heroína. Definen a túa escrita como steampunk. Podes explicarnos un pouco que e por que elixes ese ambiente para a túa literatura? Vale, o steampunk, a ver como consigo explicarme, vale? Imaginade que estades en Londres, pero non estades no Londres do século XXI. Imaginade que estades no Londres de hai 200 anos ou 200 e pouco, vale? Que vestidos levarían as persoas, as mulleres de Londres? Como irían vestidas? Con corsés. E non levarían pantalóns vaqueiros, ou si? A que non? Levarían vestidos así de tule, ¿no? Brillantes. Bueno, como? Con cancán. Bueno, por aí van os tiros, Pois iso con respecto á vestimenta, que me gusta moitísimo ese estilo. O que pasa que, claro, só me podo vestir así no entroido. Sería un pouco raro que eu entrase pola porta vestida como un vestido desos tan grandes, non? Ainda que o do corsés, eso non me fai moita gracia, porque creo que, sabes, que tiraban aí, así, doe e non podían respirar. Iso espántame, esa parte non me gusta nada, vale? Esa a retiramos, pero o outro, o de vestidos grandes, así, eso sí que me gusta. E pensade tamén que naquel momento era o momento da revolución industrial, das máquinas a vapor, e ten moito que ver con iso, o steampunk. Todos son poleas, engrenaxes, inventos, porque era a época tamén onde os grandes inventos pois estaban aí alineando a sociedade. E non sei por que me gusta tanto a nivel estético esa época, pero a verdade é que son super friki. E super fan do steampunk. Por iso teño varios libros que, bueno, que poderían enmarcarse dentro desa estética. Por exemplo, que hai de steampunk neste libro? Pois o mellor ese globo flamenco estático, non? Que ten algo de máxico tamén, que se poida desplazar polo aire gobernado por eses flamencos.
Crees que a literatura pode axudar a conseguir a igualdade de xénero tan necesaria nestes momentos? Bueno, eu recoñezo que creo as miñas historias tamén para iso. Por iso en casi todos os meus libros pois as protagonistas son ou nenas ou mulleres, porque tanto na literatura como no cine, non sei se vos os decatastes, mesmo nas series que vedes na tele, que hai moitísimos personaxes masculinos, onde case sempre teñen que salvar as mulleres de algo, ou as rapazas ou as nenas, teñen que salvarlas de algo, non sei moi ben de que, cada un da súa perspectiva, caramba, pois isto mellor podemos darlle unha volta e facelo do revés, non? Por iso eu poño, nos meus libros a veces construo ás veces non, moitas veces, personaxes onde lle dou a volta a eses roles. Por exemplo, acabo de publicar unha novela que se titula A balada dos unicornios, onde hai unha moza que ten que salvar a un mozo, que é como o mundo ao revés, que se entenderías, e sabes o que quero dicir, non? Para mí non é o mundo ao revés, eu creo que hai que ir cara a iso, cara a obras onde haxa personaxes femininos que sexan valentes, arriscadas e capaces tamén de desafiar a sociedade na que viven. Sí? Libros que gustaría de participar nunha peli de Tim Burton, das que xa ten que personaxes escollerías para interpretar? Eduardo Manos Tijeras. É que me alucina ese personaxe. E podería ser, en vez de Eduardo, pois Eduarda, non? E non pasaría absolutamente nada. E sería pálida, eu xa son pálida por mí mesma, o sea que casi non habería nin que poñerme maquillaxe, e levaría eses pelos que leva Eduardo, e esas tesouras que ten Eduardo Mans, e ese mono negro que leva así, que parece que encanta. Me gusta moito ese personaxe. É unha das miñas pelis favoritas, ademais, non sei se o sabedes. Cantas de vos vistes esa peli? Vale, pois o resto das persoas que estáis aquí que non vistes esa peli, que saibades que no final desa peli contase ou explícase de onde ven a neve, por que neva, que algo que a mí me parece, non me dirades que, para que manter aí a tensión e que se animen a ver a peli, pero é algo que me parece absolutamente maravilloso, que unha peli consiga explicar de onde ven a neve, pois nun lugar mágico, tenes que ver a peli, que normalmente a poñen por un lugar animal. A quen me toca? Aí va. Vamos, por favor. Iso acabamos. Pois un aplauso para este super presentador.